A máis longa e tamén a máis exixente polas condicións meteorolóxicas e o tamaño da ría a máis grande de Europa. Esta é a carta de presentación da travesía entre Sálvora e Vilagarcía, que supón a última das probas enmarcadas na triple coroa Illas Atlánticas, precedida pola desenvolvida en 2015 entre Ons e Sanxenxo, e a do ano pasado que partía das Cíes con chegada a Baiona. Máis dun 100 de nadadores participarán na proba, que partirá de Sálvora o día 2 de setembro. O entorno natural no que se vai realizar esta proba, que vai unir, repito, unha das illas que compoñen o Parque Nacional Illas Atlánticas co Concello de Vilagarcía. Polo tanto, si discurre por os nosos paraxes naturais, si esta proba discurre polo noso patrimonio natural, a Conselleira de Medio Ambiente, Beatriz Mato, a Dirección Xeral de Patrimonio Natural, non podía por menos que apoiar decididamente esta proba. Durante o percorrido verá 6 puntos de habituallamento e numerosas embarcacións de control para garantir a máxima seguridade de todos os participantes. Van a salir de la playa del Almacén a las 9 menos cuarto de la mañana, si las condiciones nos lo permiten, en 4 grupos, un grupo lento, un grupo intermedio, un grupo rápido y un grupo muy rápido. Van a salir en 4 grupos, divididos pues cada uno con su gorro identificativo, con sus embarcaciones y calles de apoyo. Durante la prueba se van a establecer 6 pasos de control y avituallamiento, que son de paso obligado para todos los nadadores cada 4 kilómetros. Ahí les hacemos un control de paso a todos los nadadores y ahí van a poder comer y beber geles, bebidas energéticas, y si necesitan cualquier urgencia pues van a tener ibuprofeno, si a lo mejor pues tienen algún tipo de sobrecarga muscular, lo van a poder pedir en los barcos de apoyo, ¿no? A chegada está prevista á praia de Compostela, en Vilagarcía. No caso de que as condicións meteorolóxicas non acompañen, deseñouse un percorrido alternativo con saída e meta neste areal, pasando pola Illa de Arousa. Todos os participantes que completen as 3 probas recibirán un diploma da Traslatio Xacobea, mentres que os gañadores desta última proba recibirán como trofeo unha moeda exclusiva acuñada pola Fundación Ruta Xacobea Mar de Arousa e Ulla. Nomes tan destacados como Hugo Ribeiro, Rebeca Santos ou Sergio Torres competirán nesta proba, que destaca ademais pola súa vistosidade, descubrindo os segredos de Sálvora, unha das grandes descoñecidas do Parque Nacional. Xunto con Cortegada, o cual tamén nos alegra, unha das grandes desconocidas do que é as componentes do Parque Nacional Illas Atlánticas. Precisamente cando había certo debate sobre a declaración de Patrimonio da Humanidade, decía que ese Parque Nacional non sería o mismo si excluímos o que son os valores complementarios de islas como a de Sálvora ou Cortegada. Embarcacións tradicionais acompañarán os nadadores e será posible seguilos dende terra en puntos como a Ponte da Illa. A organización fai un chamamento a asistencia para seguir esta proba. Finalizada a competición, os participantes e os seus acompañantes disfrutarán ademais dun amplo programa de visitas guiadas pola zona.